Bueno, iremos falar de un pouco as ferramentas básicas para a xestión de usuarios e grupos do dominio. Unha vez instalamos o Active Directory, pois, bueno, veremos un pouco para que sirve, como podemos organizar, etc. Vale? Bueno, comezaremos cunha das ferramentas máis básicas, que será a ferramenta de usuarios. Vale, aquí en ferramentas, pois temos a ferramenta de usuarios e equipos do Active Directory. Esta ferramenta é a ferramenta básica de xestión de usuarios e grupos de toda a vida. De feito, sonamos, seguro que nos sona, bueno, tanto os iconos como algo de nomenclatura, vale? Pero está aplicado ao que son os dominios. Así que veremos obxectos, como se organizan os obxectos que se organizan en carpetas, veremos elementos novedosos como as unidades organizativas, vale? Os contenedores, vale? Bueno, tamén comentar o de sempre, que esta ferramenta é disponible, se vos fixades a dende aquí, pero bueno, disponible dende varios lugares, como pasa nos Windows, hai varios camiños sempre para chegar ao mesmo elemento, vale? Bueno, como vos dicía, aquí podemos ver os obxectos que temos e os contenedores, vale? Como está organizado o noso controlador. Antes de nada, comentar que, bueno, estamos falando das unidades, das OU, ou unidades organizativas, non sabemos moi ben a que se refire, vale? Unha unidade organizativa é un obxecto final. Por exemplo, podemos ver, ahora mismo non temos ningunha, teríamos contenedores, vale? Non teríamos creado todavía unidades organizativas, pero unha unidade organizativa será un obxecto que poderá utilizarse para almacenar outros obxectos que poden ser usuarios, poden ser grupos, equipos, outras unidades organizativas, etc. Como se fose unha árbore, vale? Que se pode facer con unha unidade organizativa? Pódense utilizar ou enlazar directivas de grupo, as GPOs, as Group Policy Objects. Pois, por exemplo, unha GPO podería ser que os equipos dunha unidade organizativa non poidan cambiar o fondo de escritorio, temas de contrasinais, etc. Pódense designar usuarios ou grupos para que fagan tarefas administrativas sobre os obxectos de determinadas, pois, bueno, os obxectos que contén esa unidade organizativa. Vale? Por exemplo, podese designar un usuario para que poida engadir equipos novos. Isto faise para que o administrador non teña que facelo absolutamente todo, vale? Haberá labores nas que se pode delegar en diferentes usuarios, vale? Un contenedor, polo contrario, é un obxecto que ao mesmo tempo se utiliza para guardar obxectos do sistema preestablecidos, como podemos ver aquí, vale? Bueno, tamén convén dicir que nun contenedor non se poden albergar outras unidades organizativas, vale? Que, bueno, tampouco poderíamos ter esas GPOs, vale? Ben, na interface podemos diferenciar as unidades organizativas, vale? Porque, bueno, o icono é diferente, vale? Por exemplo, podemos crear, se nos permite, vamos a ver, aquí, podemos crear unha nova unidade organizativa e chamámoslle usuarios, por exemplo, usuarios. Vale. Fixademos que, bueno, neste caso, o de toma e controles tamén sería unha unidade organizativa, usuarios tamén, e o resto serían contenedores. A hora de crear, a ver, podemos crear todas as unidades organizativas que queiramos, e, bueno, isto é como todo, a hora de crear unidades, este tipo de elementos, hai que ter en conta, pois, como sempre, os motivos de deseño, non? É dicir, ter unha única unidade organizativa con todos os elementos dentro non é manexable, vale? E ter infinidade de unidades organizativas sin ningún tipo de control tampouco, co cal o de sempre, un pouco de equilibrio, non? Haberá diferentes motivos polo que será preciso crear ou non este tipo de elementos.
Bota a ferramenta esta de usuarios e equipos, convén dicir que por defecto oculta algúns contenedores, opcións de interface, pero que é posible, pódense activar e ver todo o contido, vale? Pero para eso temos que ir a ver, xa lle iba a dar o ver do VirtualBox, vale? Ver en características avanzadas, vale? E aquí